Pois e xoves temos o san, nunca mellor dito costume de falar de saúde e conciencia en Radio Culleredo, con Glenda Rodríguez, con Tino Pérez e con Martín Iglesias. Que tal? Moi bons días. Bos días. Bos días. Bueno, temos unha convidada ademais hoxe. Ademais, gustanos diante de nós, aquí no estudio de Radio Culleredo. Por favor, presentadea. Pois hoxe imos falar con Vanessa Platas, que é unha fisioterapeuta especializada en suelo pélvico, que ademais ten a consulta aquí ao lado, prácticamente na mesma calle que a radio. Imos falar de suelo pélvico, como dixen. Un tema que nos ido importancia ata fai relativamente pouco. Vai ser un programa principalmente femenino, pero atentos porque imos falar tamén de homes en este tema. Vanessa, para ubicarnos, que é exactamente o suelo pélvico e que funcións ten? Bueno, pois o suelo pélvico é un conxunto de músculos e ligamentos que pechan a pelvis pola parte baixa. Entón, son os encargados de pechar a uretra e o ano, os orificios de salida, e a vaxina nas mulleres, claro. Por que crees que este tema do suelo pélvico segue sendo un tema tan pouco coñecido ou pouco tratado, pero xa non na poboación xeral, tamén nas consultas? Sí, bueno, eu creo que, a ver, o suelo pélvico é un pouco así descoñecido tamén porque é un músculo interno, realmente, bueno, pois está dentro do corpo e interno, somos pouco conscientes del, pero tamén creo que é porque as disfuncións que produce cando se lesiona, pois son disfuncións como pois, a incontinencia, pesadez pélvica, molestias nos xenitais. Entón, eso penso que dá uns sentimentos de vergoña a xente que o sofre e bueno, non se animan moitas veces a consultalo, que é unha mágoa porque se non se consulta, non se valora, non se trata, non? Claro. Falando desto, xa dixo Martín, probablemente si se lle dea máis importancia ou teña máis peso nas mulleres, pero tamén hai problemas nos homes, non, de suelo pélvico. Sí, aquí non se libra ninguén, afecta tanto a homes como a mulleres. A ver, nas mulleres é verdade que igual temos máis factores de risco, co embarazo e cos partos, pero os homes tamén teñen problemas de suelo pélvico, tamén cas prostatitis ou despois da cirurxía de cáncer de próstata e bueno, tamén hemorroides, estreñimiento tamén hai nos homes e nas mulleres. Sí, claro. E non só se dan nos dous sexos, sino tamén se pode dar en calquera etapa da vida. Hai problemas na infancia, na madurez, na vellez, o sea que sempre a veces se relacionan estes problemas ca vellez, e non, pode darse a calquera idade. Que sinais ou que síntomas son os máis comuns que os oyentes poden dicir isto sí, isto tamén me pasa, que é o máis común? A ver, o máis común pode ser, bueno, desde a dor, que é sempre un signo así de alarma, non? Un dor nos xenitais, que sempre hai que consultar, e as pérdidas de orina, quizás sean, bueno, pues un signo de alarma que quere dicir que algo non vai ben, algo non funciona ben. Mismo que sean as gotiñas pues, o toser ou rir, que hai moita xente que o considera normal, e non é normal, significa que algo está fallando aí. Falabas antes ti do embarazo, entendo que o propio cambio no embarazo do corpo pode ser unha das causas. Falabas tamén da prostatitis. Temos algunha outra causa xeral? Non sei se podes explicarnos un poquinho en que consiste esta disfunción do suelo pélvico. Sí, podemos empezar falando das funcións do suelo pelviano, porque realmente esos músculos aí colocados pois teñen unhas funcións que, bueno, se poden resumir así en 4. Por unha parte, como pechan a uretra, pechan o ano, pois son os músculos que nos axudan a aguantar as ganas de facer pis ou de facer caca, e decidir un pouco onde queremos evacuar. Vale. Entón, cando falla o suelo pélvico, pois dá lugar a problemas de incontinencia. Pérdidas de orina. De orina, de gases e de heces. E de heces tamén, non? Sí, efectivamente. Despois, por outra banda, o estar colocados aí, sobre todo nas mulleres, axudan a manter as vísceras pélvicas no seu sitio, a vexiga, o útero e o recto. Entón, cando o suelo pélvico se lesiona e non sujeta ben, pois esas vísceras tenden a descender.
producindo pues, prolapsos, non? Cistocele de vexiga, esterocele de útero e rectocele de recto. Entonces eso dá unha sensación de pesadez, realmente moi incómodo para as mulleres que a sufren. Este problema sí que é típicamente xa da muller. Por outra parte, tamén participa da función sexual. Entón, esta musculatura nos axuda ás mulleres pues, a ter máis tono vaginal, máis sensibilidade a hora das relacións. Tamén, si está mal porque está demasiado tenso, demasiado contracturado, tamén pode dar dolor nas relacións sexuais. E nos homes tamén pode tamén contribuir a unha disfunción eréctil ou a dor na exaculación, por exemplo. Vale. E por outra parte tamén é un músculo que intervén na postura corporal. Entón, sobre todo cando estamos de pé, cando nos movemos, nos axuda. Entón, hai algunhas lumbanxas que tamén poden ter igual orixe en disfunción de suelo pélvico. Eso non sabía. Sí, isto é moi completo. Sí, a verdade é que sí. Vale, e agora, se falamos de que podemos facer nós para tratar este tipo de cousas, podemos empezar por persona san, que en principio non ten ningunha sintomatoloxía e probablemente non teña ningún problema co seu solo pélvico. Que debería facer xa no seu día a día? Que lle recomendamos? Pois o que todos sabemos, non? Que hai que cuidar os hábitos. Entón, en primeiro lugar, pois cuidar os hábitos de ingesta de auga, de beber o líquido suficiente para que a vexiga se encha e se baleire ben varias veces ao día. E despois tamén cuidar a dieta, a alimentación, evitando así o estreñimento, que pode ser un dos principais inimigos do suelo pélvico, porque cando un está estreñido pois empeza a ter defecacións igual dolorosas ou empuxar entonces eso é moi hemorroides tamén. Estamos tamén forzando a musculatura, non? Efectivamente. Incluso creo que a postura, non? A postura que non é natural, a do retrete. Teoría, o natural sería en cunclillas, non? Efectivamente, xusto. De feito, hai uns banquiños, así que se poden adaptar, sí, que poden facer que adaptar un pouquiño a postura no váter, para que sexa un pouquiño máis fisiolóxica, máis anatómica, como dices ti, Martín. E os exercicios de Kegel, que son moi preguntados nas nosas oposicións e incluso moi recomendados nas altas, etc. Sí. En persoas sans, en principio, é algo que pode integrarse recomendado no noso día a día? Sempre está recomendado ter máis conciencia do solo pélvico, entonces os exercicios de Kegel poden ser unha maneira de conectar máis con esa zona de tela máis presente e de saber contraer e relaxar, que é importante saber facer as dúas cousas. Vale, consistiría un pouco neso, non? Sí, os exercicios de Kegel realmente é contraer e relaxar o solo pelviano, contraer como si quixéramos reter as ganas de facer pis ou cortar a orina, que por certo, falando desto, se recomenda o exercicio en seco, digamos, o este exercicio de cortar a orina non é recomendable facelo moitas veces a diario, vale? Porque interrumpe a dinámica de micción, sí. Vale. Entón está ben imaginar que cortamos o chorro de orina, entonces aí podemos notar os músculos do suelo pélvico e tamén que contraer o ano como se quixéramos reter un gas e relaxar. Para notar esa zona outra vez floxa. Entonces, esos son os exercicios de Kegel. Vale, non é exactamente o mismo que o entrenamento do solo pélvico, porque o entrenamento do solo pélvico parte dunha valoración previa que para saber que forza ten o músculo, que segundos aguanta, pero bueno, se estamos falando dunha persona san, unha boa recomendación. Isto tanto homes como mulleres, ¿no? Efectivamente, sí. E dentro de outra actividade física tamén, que o exercicio físico contribúe moito ao benestar xeral e a boa saúde en xeral e tamén do suelo pélvico. Aquí teño unha pregunta. Sí, eu dúas. Sí. Fas ti primeiro ou eu? Ti. Disparen. Dispara. Exercicio con impacto, isto que chaman, pois igual como correr, pádel, que está moi de moda, etc. Sí, o crossfit, sí, o que crossfit. Está moi de moda, sí. Pois, en principio, si o suelo pélvico está ben, se temos esta conciencia efectivamente, sí, temos vos hábitos, non habería xa problema. Non teño excusa, Para xa nada. te podes poñer. Falando do exercicio, que relación pode haber co andar en bicicleta, por exemplo? Quero dicir, a bicicleta Sí. perxudica, mellora?
No, o sea, o ciclismo igual que lle decía antes a Glenda, sempre vai a estar ben, sempre que se faga ben, claro, correctamente. Digo polo correr, sillín, non? Que está aí saber en contacto. coller pesos, efectivamente. O ciclismo quizá ten máis relación con neuralxia do nervio pudendo, que tamén é outra patoloxía que solemos ver na consulta, por compresión. Entón, claro, moitas horas, pero bueno, hai signos, é dicir, si hai un adormecemento da zona, un adormecemento dos testículos, do pene, e estamos falando dos homes, pois hai que intentar amoldar un pouquiño ese apoio para que non xere lesión. E outra, a que me quedaba. Nos estamos aquí en Occidente a sentarnos nunha cadeira cas pernas en ángulo recto. Sí, 90 grados. Que tal as sillas esas de apoio dos xeonllos? Sí, eu creo que mellora, empeora? A ver, do apoio nos xeonllos hai que ver como se apoia, porque claro, a rótula aí comprimida moito tempo tampouco é bo, pero bueno, sería unha alternativa boa. A ver, o malo realmente para a espalda é estar moitas horas na mesma posición. O corpo humano está feito para moverse, entón o problema é estar estáticos. Realmente en calquera posición que teñamos que estar moito tempo seguido non vai ser boa. Mal para sí. Para soportar o peso, non? Xusto, o corpo está feito para moverse. Estou me rindo porque non sei a que silla se refire. Ai, non. Sí, son unhas sillas japonesas que apoyas as rodillas e mantes a espalda ergueita. O cu pousado, as rodillas pousadas, pero non ten respaldo. Xusto. Non. Esta é unha postura máis ergueita, non para manter a espalda ergueita. Recomendo moito para mellorar os problemas de espalda. Porque as sillas convencionais tendes a Sí, un pouco como balón, tamén como balón de pilates que bueno, tamén simplemente con sentarte nel, como tes que te manter en equilibrio, a espalda está un pouquinho máis dereita, claro. Outro tema tamén é incluso que eu escoitei cara a respiración, respirar ben que nos axuda a mellorar o noso suelo pélvico, non? Efectivamente, sí. O respirar mal, máis ben perxudica. Sí, porque o suelo pélvico, bueno, pues é un músculo que está así como en horizontal. Paralelo ao diafragma torácico tamén, e funcionan os dous ao mesmo tempo. Cando estamos respirando tamén hai un bombeo cara ao suelo pélvico. Entón, bueno, pois tamén ter libre o diafragma axuda a ter mellor o suelo pélvico, sí. Sí. Iba che preguntar polos mitos que escoitas ti na consulta, pero hoxe ti e eu comentamos algúns de que se normalizan, moitas veces normalízase algo que non é normal, que pode ser incluso patolóxico, e falábamos que incluso as pérdidas de orina, os famosos anuncios que había de compresas, non quero dicir a marca, pero que normalizaban eso, nada sí. Eso, as pérdidas de orina normalizabas como se fora algo normal, que simplemente o que había que facer era comprar compresas en señoras de maiores de 50 anos, creo que dicía o anuncio, que tampouco son personas xóvenes. Non sei se escoitas ti moitos mitos. Sí, claro. Hai veces cando estás así facendo entrevista, pois hai veces preguntas, ¿no? Si ten incontinencia. Entonces aí hai que saber un pouco preguntar, porque dicen, no, yo incontinencia non tengo. Pero se me escapa la orina cando me toso, cando me río. Bueno, a ver, é que eso xa é incontinencia. Pero sí que está moi normalizado, E incluso hai a xente que lle dá igual ven por outro síntoma, ou por dolor ou por pesadez, por un prolapso, pero as pérdidas de orina como que as teñen asumidas como normais. Sí, nos vemos en consulta. Sí, eu bastantes veces, ademais. Eu hoxe mandei unha muller, falei ca nosa matrona, que é moi boa, por certo. Chamei a... Sí, coñécela, verdad? Totalmente de acordo. Pois facendo a entrevista, decía que, pois si non, que empeza a escapárseme algo, pero bueno, é normal, non, ca idade. Sí. E dixen, non, mira, non é normal. Consúltao, mira, temos aquí unha matrona que é moi boa, falamos con ela, e pediu cita para vela, precisamente por eso. Pois sí, tamén se normaliza moito a dor nas relacións, sobre todo na menopausia.
E bueno, tamén é outro tema que se pode tratar e pode mellorar. Entón, bueno, pois non hai que conformarse tanto. Sí, estos temas a veces tamén son un pouco tabús, danos reparo preguntar, asumimos que a menor lubricación pola menopausia, que igual tamén que son normal e que hai que aguantar con iso, ¿no? E pode haber múltiples causas. Pois mira, ahora vemos que o solo pélvico tamén é outro elemento a ter en conta. Non sei nestos casos como traballades e... Pois, bueno, pois hai que valorar o estado do solo pélvico. Generalmente, se son casos de dolor ou que hai unha hipertonía, unha contractura do solo pélvico, porque, bueno, donde hai músculo, pois pode haber contracturas. Igual que se pode contracturar o cuello, pois tamén se pode contracturar o solo pélvico. Entón, pois, é importante normalizar o tono, enseñarlle a paciente a relaxar, a contraer, e bueno, darlle pautas de hidratación, que é importante hidratarse, sobre todo despois da menopausia, pois hai que manter un pouco a zona hidratada. Sempre o comparo cas cremas da cara, non? Que estamos como moi concienciadas de usar cremas na cara, pois igual que hai que usar cremas na cara, pois hai que usar cremas na vulva e na vaxina para mantela en boas condicións. E despois, bueno, cada vez están salindo máis tratamentos que dan moi bo resultado, como a radiofrecuencia, por exemplo, que axudan a manter a zona un poquinho máis vascularizada e máis elástica. Entonces, bueno, supoño que a gran parte da vosa consulta é o embarazo posparto. É unha parte importante. Que cambios sofre o solo pelviano no embarazo? No embarazo, pois no embarazo, claro, o solo pélvico ten bastante traballo, porque o estar aí abaixo e o útero medrar tanto, e pesar tanto, aguanta carros e carretas. Entón, claro, todos os esforzos que en condicións normales repercuten no solo pélvico, pois toser, coller un peso, rir, vomitar, pois claro, se van a ver multiplicados no embarazo. Entonces as forzas que se transmiten aí son maiores e o risco de que se debilite pois é maior. E despois, por outra parte, tamén temos as hormonas que axudan a preparar a pelvis para que sexa posible o parto, distendendo e dando máis laxitud aos ligamentos, pero claro, tamén lle dan ao suelo pélvico, entonces sujeta menos e todos os esforzos ao final van a repercutir máis no embarazo. Importante a preparación, tanto a preparación previa como pós de recuperación, entendo, non? Sí, claro, sempre o mellor é previr. En embarazo se recomenda unha valoración, así cara a metade do embarazo, pois está ben facer unha valoración para ver se hai realmente algo que mellorar para poder vivir o embarazo en boas condicións e que den as menores secuelas posibles despois no posparto. E influye tamén o parto, digamos, ou o tipo de parto. Sí, tamén, moito, influye moito. Porque non é o mismo, eu por experiencia propia da miña muller, non é o mismo parir. Propia, non, bueno. Dixo propia da miña muller. Xa entendeu. Xa, ben me entendes. Non é o mismo parir con epidural tumbada. Sí, efectivamente. Que en cunclillas, digamos. Xusto, nunha posición máis natural. Claro, nunha posición máis natural, claro. O canal de parto é diferente. De feito, a pelvis ten moitísima mobilidade. Si se deixa mover, o que pasa que deitada boca arriba, pois non ten tanta mobilidade. O sacro está fixo, entonces non se pode abrir ben a pelvis. Entonces eso influe moito, claro. Xa non falamos de un parto instrumentalizado, sempre vai ser máis lesivo para o solo pélvico. É curioso que a maioría dos partos sexan boca arriba. Claro, a ver, eu creo que é unha tendencia que ten que cambiar e que está cambiando gracias ás matronas que fan un traballo estupendo. Penso que, bueno, tamén hai que educar as pacientes, porque vemos moitas películas e ao final nas películas todos os partos son boca arriba e non sei, creo que nos entra por aí. Creo que temos falta de ver partos reales. Entonces, bueno, pois eso é importante tamén de cara a, como muller embarazada, enfrontarte a un parto, pois saber un poquinho máis o que é, como pode ser. E hai moitas posicións que se poden adoptar, pero bueno, aí as matronas acompañan estupendamente. Sí, moi ben, a verdade. Eu creo que nesto sí que está habendo un cambio, ¿no? de mentalidade. De feito, en torno ao solo pélvico no embarazo hai moita conciencia. Daqui a igual a 2 anos ou 3 para atrás. Sí. Bueno, e canto máis de remontes, claro, peor escenario. Ahora hai moita información. Sí. Bueno,
Eu penso que sí que hai máis conciencia de cuidar isto máis, no embarazo, máis que grupos de preparación de solo bueno, o que eu vexo tamén polas redes e a oferta, etc. Claro, bueno, polo menos temos a conciencia de que é un momento importante a ter en conta de cara a manter a saúde do suelo pélvico para o resto da vida, entón é un bon momento para empezar a cuidar o suelo pélvico. Hai uns momentos, hai uns factores de risco, non? Un embarazo, outro parto, outra menopausia, entón, bueno, neses momentos pois hai que ter especial atención. Sempre falamos, sempre temos esta cousa das redes sociales, que si desinforman, que si... E igual, xusto neste tema, han conseguido facer todo o contrario, ¿no? Crear máis conciencia de algo que antes non se falaba para nada. Sí, é certo. Sen grandes bulos, nen... Sí, eu penso que a información, que, bueno, é un xeito de divulgar moi interesante. Estes temas que son así un pouco tabú, pois igual sí que son máis dados a buscar así en redes sociais, bueno, pues un pouco a autoinformación. Máis anónimo. Sí, efectivamente, máis anónimo. Seguindo con ese tema do embarazo, recomendas algún tipo de exercicio en especial no posparto? Despois de parir? Despois de parir, exercicio como tal. Bueno, sí, despois de parir hai que ter me gustaría insistir, porque na consulta pues, suelo ver casos no posparto inmediato hai que descansar un pouco, porque ahora está moi de moda o exercicio de forza, de poñerse en forma canto antes, realmente vexo unha presión aí. Estás en continuo posparto. Polo deporte, verdad? Eu vivo un posparto. Sí, entón, bueno, a ver, cada período é para o que é o posparto un período delicado en que todas as estruturas teñen que volver ao seu sitio, esas hormonas que comentábamos antes do embarazo, pues teñen que irse revertindo e dando máis consistencia a todos os tejidos, porque realmente está todo moi blandiño. Entón hai que ter moito cuidado cos exercicios de coller pesos e de facer moito esforzo, porque realmente non sujetan as estruturas e hai un risco a que baixe a vexiga ou útero recto moi grande. Entón, bueno, pues hai que cuidarse aí e descansar. Descansar como cando descanso o bebé, pois que descansa a mamá tamén. Non é cuestión tampouco de estar na cama todo o día, porque a ver, iso é risco de trombos, o sea, non pode ser, non? Un descanso activo. Efectivamente. Entonces hai que intercalar pues actividade con descanso, actividade tranquila, suave, con descanso. E as tarefas da casa, pois para o papá. Martín, no, mira, alma mía, sí, sí. E currante. Martín, sí. Xa falamos delas en todo o programa, pero podría resumirnos as recomendacións de cando acudir a ti, por exemplo, a unha fisioterapeuta especialista en suelo pélvico? Bueno, xa falamos que efectivamente algún signo pues que nos faga ver que o suelo pélvico non está ben, ou simplemente para previr. Están vindo, pues afortunadamente, moitas mulleres que queren empezar algunha práctica deportiva, pues por exemplo, pues crossfit, eso que está moi de moda, crossfit, paleo training, exercicio de forza, que bueno, pesas, que efectivamente, e que sí que teñen conciencia de que, bueno, non sei, porque isto cando fago parece que non me sinto ben aí, entonces quero revisar a ver que pasa. Entonces, bueno, pues eso xa é unha prevención importante. Vale, de cara ao exercicio que non che contestei antes de posparto. Que deme só unha recomendación do descanso que sí que é algo que vexo todos os días, pero bueno, despois, o seguimento pola matrona, por suposto, e cando estea de alta xa na corentena, hai que valorar o suelo pélvico para empezar de cero, como digo eu, vale? Hai que primeiro ver como está o suelo pélvico, recuperalo ben, despois o abdomen tamén, que ten moito que ver a hora de manexar os pesos e xestionar as presións intraabdominais, e unha vez que eso se controle, o que se queira casi prácticamente. Sí. Prácticamente. Hai que valorar cada caso, pero o exercicio físico casi sempre é bo, sempre que se faga ben. Ben. Sí. E agora, así un pouco xa para achegarnos ao final, penso que hai moita xente que nos está escoitando que nunca ouviu falar do suelo pélvico, non sabe o que é, ou non sabía o que era hasta hoxe. Darías algún consello para seguir, para reforzar esa zona do seu corpo, para non sentir molestias no futuro?
Sí, que bueno, as recomendacións un pouco que dixemos antes de seguir unha boa ingesta de líquidos, unha boa alimentación, que non empuxen para ir ao baño, que moitas veces vamos hasta con prisa. Entonces, Eso iba a comentar tamén, Sí. que comentamos nós, que agora dice moito, Sí. incluso que non tuven nunha mañán de traballo, non tuven tempo nin ir para ir a orinar, que é malo tamén. É malo reter tanto. Sí. Entonces, bueno, pues esas recomendacións así xerais, e despois que se animen a facer algún exercicio, como dixemos antes, pues a intentar contraer, relaxar o solo pélvico, que tanto sexan homes como mulleres van vir fenomenal. Cantas repeticións, lles decimos? Realmente habería que valorar cada caso, vale? Pero sobre todo eu traballaría a conciencia. Vale. Mentras o noten. Mentras non ten E vale. despois dunha contracción, unha relaxación. Non é apreta, non, é apretar, notar o que se está facendo e despois soltar. E Como- notar tamén a relaxación, Como calquera músculo do corpo. como calquera outro músculo. Eu xa estou facendo. Sí, Ahora, unha ahora, respiración. non? Claro que isto pode facerse en cualquier momento. Eso é malo do bom do suelo pélvico. O malo é que é interno, entón non se ve igual de ben como se un quere reforzar un bíceps, que vedes como Claro. o brazo se move, pero dunha vez que un o controla, pode facer en calquera momento, que é moi discreto. Ninguén se entera de que estás facendo exercicios. Bueno, depende, cando relaxes ao mellor. Pois estásenos acabando o tempo, así que imos facer unha pregunta que lle facemos a todos os invitados, e que xa é persoal. Sí. Bueno, Hasta aquí este tema. A pregunta é, en que momento do día, no teu día a día, que momento para ti é saúde? Digo, ahora que estés na casa onde ti queires, digo, va, isto é saúde. Isto é saúde. Paseando o sol polas mañás. Sí, Sí, eu digo, Boa isto resposta. é saúde. sí, aquí temos moitas respostas relacionadas con eso, con sí. exercicio físico. Sí, no como momento o aire libre. Sí. O aire libre, claro, Sí, sí, paseando o aire libre. Sí, sí. Sai máis de Sí, unha, o sí, sí, sí. soliño, vitamina D. Eso. Pois moitas gracias Contacto da natureza. Nada, vos por invitarme, un placer. por vir aquí. No, Estás o placer invitada é un cantas placer. veces queiras. Sí. A xente que nos escoita seguro que está encantada e que vai querer máis. Encontraremos Bueno, máis pois. temas que os hai. Sí, sí, sí. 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 Seguro. Bueno, pues gracias a todos. Seguimos en Radio Culleredo. Sempre os xoves, lembren, saúde e conciencia.